son as 11:30 da noite pasadas. Aquí seguimos no Land Rover. Unha noite ben bonita e nunha noite ben bonita e nunha noite que xa veredes vai se convertir en máxica en nada, nuns minutos, porque teñemos moitas ganas de que pasara o que vai pasar a continuación, non sei, nos facía moita ilusión a todo o equipo, que somos moi fans destes dous seres humanos que van baixar por aquí, son dous artistas extraordinarios. Hoxe están aquí, entre outras cousas, para pintar a mona os grandísimos Xoel López e Tamar Novas! Benvidos! Bueno, que tal? Moito nivel aquí, É como rock and roll. É máis, un pouco máis. Benvidos, Gracias. Sinceramente, me fai moita ilusión que esteades aquí. A nós tamén. Me fai moita ilusión que esteades o feito aquí. de que estea, para min, que esteamos, demos Tamar e máis eu xuntos, e alguén máis que pode vir despois. Xa vos conocía desde antes, non? Sí. Bueno, eu antes de amigo son fan absoluto de Xoel. Eu tamén. O máis grande. Sí. É máis novo que ti. Subí agora que é o meu amigo. Non, eu tamén. É máis novo. Eu tamén me declaro fan de Xoel López e cada vez máis. Me gusta moita xente que fai música e que podes bailar, sabes? Bueno, sí. De verdad. Tipo Bruno Mars. Tamén me gusta. Vale, Tamar igual está un pouco máis nervioso por lo que vai pasar a continuación. Un pouco. Un pouquiño, sí, seguro. E Xoel, acabamos de dicir unha cousa. Él debería. No. Vale. Estás nervioso? Non sei, non, a mellor eu debería estar, non sei. Fixeremos compañeros de equipo unha cousa, a ver se non te importa. Parece ser que hai moitos fans no plató, teus, evidentemente, e de Tamar tamén, pero teus tamén. Hai un fan moi especial que se chama César, non? Está por aí César. Onde está César? César, ven aquí, César, un aplauso para César, ven. Ahora che conto, porque... Dame el micro. ¿Qué tal, César? Ven por aquí. César, Xoel, Tamar. Ven por aquí, César, ven por aquí. César é fan de Xoel, da súa música. De Boiro. De Boiro. Pode ser boa persona igual, pero que non... A ver se me explicaron ben a meus compañeiros. Quería unha que lle firmara a guitarra, Sí, que lle fai especial ilusión, e que outra cousa máis. Un par de cousiñas máis, un vinilo máis un CD. Vale, pero Poñer unha frase en concreto, del lodo crecen as flores máis altas. para que queres a frase? Unha amiga miña vai se tatuar esa frase. Como? Pero coa miña letra. Sí, Claro. da túa letra, solo do teu puño e letra. Cuidado, Mola, Bueno, No, é que unha cousa é compoñer a letra e outra cousa é escribila ben. o sea, que Da a igual, túa da igual. amiga quere que escriba a frase Xoel. Sí, Pero que vai na tatuaxe E que vai vai na a miña letra, non? claro, O sea, do vai- teu puño e letra solo. Venga, trae de material, a ver que... Esta guitarra é túa? Sí. A ver, Vas trae aí a Tocar con Xoel. ela, podes Vas tocar con tatuarla ela. en directo. A ver. A guitarra, esta pa que firme, ¿no? Como era tu nome? Joder, yo disco. Sí, Un nombre anónimo. Perdón, pero bueno. Vale, pero coño, aquí, ahora ¿no? dalle. Esto cortámoslo despois. Vale, pero a guitarra é túa. Sí, a guitarra. Vale. E a guitarra podes firmar así con un rotulador tal cual? Sí, pero prefiro que a firme por aquí para... O sea, que eres fan, pero non tanto. Sí, claro. Onde queiras. Pero é un segredo que es fan, claro, é para ti. No. Pero, digo, por aquí non, porque non queda ben diante, o sea, por aquí atrás. Aquí, Ou aquí no. incluso. No, firme por onde queiras. Sí, señor.
Pero esta é para ti. É miña, é miña. Vale, pero unha firma ou poño para César? Pon para César. Vale. É que non son unha firma. Aí. Está que chulo, Mira, Indeleble, o rotulador, E despois... E agora queda o peor. Claro. Que se facémolo despois, non? Que faga a frase, non? A frase, como era a frase exactamente? Non, a frase xa está escrita aquí. Ah, ese? Non. A da frase para a tatuaxe. Sí, claro. Non, aí... Non, hai que facela ben. Claro. O sea, non, a frase non é a ficha. Claro. Esta é unha- Pero escribe aí tamén vale. Vale. Vas facerlle a frase para que tatúe... Ostras. Cal era a frase? Del lodo crecen las flores más altas. Del lodo crecen las flores más altas. Toma, tatuaxe lista. Aplauso grande, para Xuelo. Gracias, César. Eso non sei se o viras algunha vez. Que che unha frase Sí, teño feito incluso na pel. Sí. para que tú... Pero é moita responsabilidade, A verdad. Pois te fastidias porque escribes moi ben. Entón, pois escribes Bueno, ben... escribo ben, claro, pero non escribo ben, especialmente ben. Escribes bonito. Claro, escribo o sea, Vamos pa ali. sí, Como estás? ben. Tamara antes díxeme ante la pol, díxeme que ao principio estaba nervioso, pero que agora non. No, estou feliz de estar aquí. A ver, Todo isto de que Tamar vai cantar vai ser a voz principal, O sea, que sí, canta vai él, no cantar canta Tamar. él. Vai cantar o tema Lodo, ese tema que todos coñecemos, ese maravilloso tema. Que bonito é, como compuñache Lodo? Pues, Como mira, saleu? Sabes que hai algo de magia en todo isto, que dice que realmente nós non sabemos tampouco por que sae un día un tema así, ou peor, ou mellor. O sea, que Cada artista tedes o vosso... sí, o que fago é, bueno, intento ver que teño dentro, cales son as miñas emocións, e, bueno, falo deso, e un día faz unha canción mala, outro día unha normal, e outro día sabe así algo mellor. Pues quedou Esta é das boas. Quedouche bonito porque esa historia de que paso que pasa, ainda que esteñas mal, de que Bueno, vai ven sair un a pouco luz, desa de que experiencia. sigue. Sí, cando Sigue. sabes o que estar aí, digamos, na lama, digamos, pois sabes tamén que, bueno, que podes sair incluso reforzado. E a canción fala deso. Que pasou? Ostras, Joel, colliche unha guitarra que non Sí. era túa. Bueno, que son parecidas, pero Tamar, esta é a miña. Esa é para escribir tamén. Tamar, contate un pouco por que vas a acabar hoxe aquí cantando esta canción, porque isto ven de algo que pasou. A ver, realmente eu levo moito tempo, eu sempre intento cando estou nunha película ou nunha serie que a música sexa de Bueno, este eu home meu que aparece. manager Pasou. convertiuse no meu manager de cancións en series e pelis. Hai que diversificar. Entón, Pero eu- gratis, No, realmente é Faino unha axuda, gratis. no, é axuda porque se estás nunha historia na que eu creo que habería 1000 millóns de películas que mellorarían se a música fose de Joel. Seguro. Bueno, estou de acordo con él. Estou de acordo. Foi así. Pero eu polo menos entereime como a moita xente de que sucedeu no festival en Por América, non? Ah, bueno, sí, o que vamos a facer agora, sí. A ver, realmente a primeira vez que eu cantei con el, que é un soño, pero non é nin sequera un soño, o sea, eu non pensei que algunha vez na miña vida pasaría iso, pero foi na estrea da serie de Clanes, pois Emma Lustres lioume para cantar, para a estrea, tivo que aguantar el, porque, bueno... Eso ya dicen a Tamar, que eu realmente cantei na 1000 veces, que para mí é un luxo que eu poda cantar él. Esas son as imaxes que estamos vendo aí, non? Eso foi na Sí. estrea de Claros, non? Ah, mira. Sí, eu vou con gafas de sol, porque... Mira, eu levo o traxe é este, non? Bueno, é parecido, é un mesmo, marrón, non? mola, Está guai. Vale, pero isto é anterior a Por América cando Sí, cantache isto Lodo. foi antes do Portamérica, debido ao grande éxito, pois agora porque- sempre nos chaman xuntos. Sí. Estamos empezando a xira aquí. Pero en Por América non estaba desos dous solos. Non? Quen estaba con vos? Había que aunar todos os ingredientes. Ingredientes é a palabra. Que ven, que ven. Quen falta aquí? Que ven. Falta Pepe. Pepe Solla. A alma de Por América, Pepe Solla!
tal, chef? ¿Cómo estamos? Ben? Benvido, gracias, Moitas gracias. Gracias Moitas porque todo isto tamén un pouco gracias a ti. Bueno, no. Bueno, porque pasou por América, por todo eso. Depende. pero O sea, aquí si esto se queda bien, sí. No vai quedar. Si no, no. Vai quedar espectacular. Colla a túa guitarra porque biche que Xoel colleu unha guitarra que non era Eso de. iba a tocar con Bicho, una de zurdo, bicho. amigo. Vale, podedes Iba a probar a tocar tal con porque unha de isto zurdo. é directo puro, ¿no? Aquí non hai trampa ni nada, isto é. Sí. Aí vai. Agora Ey. está soando. Estoy, ¿tú estás? Digo, fuche tú culpable, Pepe, de que acabaran aí cantando esta canción ali no por América. No, fue cosa de Xoel, o sea, que nos fue liando a todos, sí. Puede ser, pero Fue bueno, Xoel Pepe, o que vamos, nos fue liando y tal. organizas boas liadas Sí. Luego a partir de aquí, o sea, si os sabe ben, vamos, o sea, No, por ese é suposto, moi xa organizo xa todo o resto, tío, non te preocupes. E eu Xa vamos para lá. me gusta moito o que dixo Xeche Tamar, sabes, de que eres fan de Xoel e que para ti que é como un soño tocar e agora que vas poder cantar con él este tema xa mítico aí diante de 400.000 persoas, é precioso eso. Increíble. En Esto directo. para que esté tranquilo, ¿no? A mí do que máis me gusta tamén é que podamos estar agora, que vamos facer música en directo, acústica aquí, salirá mellor, salirá peor. Un tópico, pero agradecese moito como músico que teñades aquí unha banda, que podamos tocar en directo. A verdade que sabes que non é fácil, non é fai todo o mundo, así que gracias por eso. Para eso tamén ten que haber músicos como a ti que veñen aquí, a semana que ven o Gran Bayuca, virá en breve Carlangas e moita. Músicos temos da bondo aquí en Galicia. Xoel, tenos que dar o ok, Xoel, para empezar, nada máis, non? Empezo eu. Vese ben al lado fondo os 400.000, sí. Xa vexo cabezas nada máis. Había que, sabes, exacto. Veña, e para César, que precisamente gustalle esta canción e a frase desta canción de Lodo. Del lodo crecen las flores más altas. Aí está, Vamos. Pepe Solla, Xoel López y Tamar Novas, Lodo. Si el frío rompe la noche, escarcha. El hielo hará crecer la herida, más sabia, más sabia. Si te encuentras frente al silencio, pronto te darás cuenta de todo, de todo. Y quizá hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras, aguarda, aguarda. De lodo crecen las flores más altas, más altas. Si baten contra los muros las aguas, de la grieta nace la duda más sabia. Si estás encallado en la arena mientras los cañones avanzan, pronto te darás cuenta. Y quizá hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras, aguarda, aguarda. De lodo crecen las flores más altas, más altas. Si estás atrapado en las sombras, avanza, avanza.
de nada. De nada. ¡Ay, qué bonito, qué bonito, qué bonito! ¡Qué bonito, qué bonito, qué bonito! ¡Qué bonito! Ven, no. Non es global, non? Moi ben. Non es global. Moi ben. Parabéns, É que a min xa, además de bonito que quedou, a min xa que me emociona ver na televisión xente tocando e cantando, e tío, eres un crack, tío. Para min fixecho espectacular. Moitas gracias. Moitas gracias. Un fenómeno, chaval. Bueno, vide para aquí, vide para aquí. Quedademos aquí porque é moi bonito, todo e tal, pero bueno, esto non deixa de ser Land Rover. Isto foi a parte fácil. Claro, esto é Land Rover, verdad? Tranquilos, alguén ten que facer de malo. Esto é Land Rover Xa está o papel, xa está o papel. E ahora vengo picante, ¿no? Ahora vengo rock and roll. Antes de que me olvide, me recordaba moito ahora cando dice estás atrapado en las sombras, aguarda, me recordou moito, sabes, aguarda, se espera, me recordou moito a miña abuela. Miña abuela, eu cando era pequeno, miña abuela mío víame chorar. Me recordo ahora, sabes que me dicía miña abuela cando me vía chorar? Miña abuela non sabía por que choraba, non sabía por qué, víame chorando, e dicíamela, isto tamén vai pasar. É como aguarda, estente aí, xa pasará. E me recordou moito.